bo sitio para comezar a ruta pola costa da Vela é este. O primeiro que vedes cando chegades a este espacio, a Cabo Home, é unha caracola de metal. É un monumento de Lino Portela que leva aquí dende 2005. É punto de referencia sobre todo no Solpor, porque a posta do sol dende este punto é impresionante. O chegar aquí o visitante descobre a beleza dunha paisaxe que ten o recoñecemento de lugar de importancia comunitaria. Con imaxes como estas é doado entender por qué. Xusto a carón da caracola está este miradoiro. É un bo lugar para ver os cantís. Dende o miradoiro temos o panel explicativo do sendeiro azul que nos indica por onde imos pasar, a distancia, que servicios imos topar no noso camiño. Chamámoslle sendeiro azul porque pasa por unha praia de bandeira azul. A ruta en total son 10 kilómetros, casi 11, 10.900 metros. A dificultade non é moi alta. Temos servicios pois ao longo da ruta, como son os bares, logo na praia de Melide temos tamén o chiringo, onde tamén se pode pois comer algo. Agora estamos no Faro Subrido e dende aquí podemos mirar a praia de Nerga, a de Viñó e a de Barra. Son espacio protegido tamén porque teñen unha zona de dunas bastante importante. E logo, dende outro lado, temos as Illas Cíes, que están moi cerquiña porque Cabo Home é o punto por terra máis cerca das Illas Cíes. Están só a 2,5 km. E logo, dende aquí, que isto é Cabo Pequeno, forma parte de Cabo Home, pero que lle chaman Cabo Home en sí é a outra punta, que consta dos faros de Cabo Home e Cabo Roboleira, que este pequeniño vermello que temos. Unha cousa que engade maior beleza a paisaxe é que entre as dúas puntas está a praia de Melide, que é preciosa. A Costa da Vela é todo isto e moito máis. O mellor é comprobalo sobre o terreo.